finca onde se fixo un bombeo en Loureda, na que vostede, tanto no pleno como na comisión, nos dixo que a culpa de haber comprado unha finca e ter que os veciños gastar 30.000 euros en poñer en legalidade ese bombeo foi que unha administración se había equivocado. Outra administración, que nos insistíamos que por que non lle reclamaba. Vostede decía que non estaba en tempo. Todos os concelleros fomos partícipes. Gracias a unha denuncia que fixemos á Fiscalía, nos di o contrario. Nos di que o Concello de Bergondo, cando foi replanteou nunha finca que non era porque carreteras lle dixo que aí non se podía facer, e eso os concelleros non nos coitamos nunca, nin está ni siquiera nos comentarios das actas dos plenos, nin siquiera está feito ninguna apreciación por vostede. E encima lle reclaman as actas desde a Fiscalía de entrega de esa obra e ainda non lle contestaron. O fiscal e di ben claro: se recibió el informe de la alcaldía en el que se expone que el proceso de compra de citada propiedad deriva de un procedimiento de contratación de aguas de Galicia, por lo que por decreto 25/5/2015 se acordó recabar de la misma alcaldía copias del acta de recepción de la obra Mellor Saneamento Guísamo Edas de Miodelo, sin que se haya recibido esta documentación. E di máis: no se hizo constar en el proyecto este cambio de ubicación, ni se comprobó su titularidad. Vostede isto non o dixo no pleno. Non o dixo no pleno nunca. Nos dixo que unha administración foran replantear e en vez de facer o bombeo nun sitio, fixéramos noutro. A mí extrañábame moito que un técnico cometera semejante error. Con respecto á conta deste ano, mire, pregunteille, estamos no mes de xunio, non? Xulio. Creo que lle preguntei casi todos os plenos por que hai unha empresa que se chama Tecnored que ten unha contratación directa de un porcentaxe moi elevado económico. Vostede me preguntei cantos cartos estamos dando a Tecnored. Miren os decretos. Pois mira, mirei non. Este ano vostede asignou a dedo, porque non hai contrato, máis de 60.000 euros a Tecnored. Máis de 60.000 euros a Tecnored. Sin contrato. É dicir, vostede, eu di ben claro a señora secretaria, conste que é aplicable o artículo 32 en relación co artículo 62 de novembro que regula as causas de nulidade de dereito administrativo. É dicir, vostede sáltase cando lle convén a contratación e o fai a dedo, pero é que isto leva desde o ano pasado, desde o 2014, porque a secretaria advirte que xa en 2014 nos dixo isto. Pregunteille un montón de veces nos plenos: canto estamos gastando en Tecnored? Por favor, dígamo. E vostede di que o miro nos decretos. Pois xo mirei. Pero que vostede encima acaba de recordarnos aquí a todos os veciños que temos remanente de crédito suficiente. Certo? Non temos remanente. Temos un montón de remanente, que claro que non é moi bonito, pero está aí, claro. Pero nós preferimos seguir pagando a dedo unha cuestión máis de 60.000 euros. Preguntei no pleno un montón de veces, non me quixo contestar. Ahora xa yo digo eu, 60.000 euros. Se quere as fechas e os decretos, digo yo, para que vexa que non me equivoco. O dos campos de fútbol. Mire, vostede dixo o ano pasado que iba a correr cos campos de fútbol, que se iba a firmar o documento de cesión e o acordo cos campos de fútbol. Ten vostede máis de 60.000 euros en facturas hasta diciembre de 2015. Este ano xa está solventado. Pero mire, que levamos gastando cartos dunha necesidade para o disfrute dos rapaces desde o ano 2014, 13, 12, e eu creo recordarlle a vostede que isto se empezou a tratar no 2010, cando eu metín a pata facéndolle caso a vostede e non apoiei unha moción do PP e daquel tempo do BNG, porque creín que vostede iba a facer o que decía, que iba a legalizar, que iba a facer. A día de hoxe, 2016, por fin están legalizados, pero hasta diciembre de 2015 non están legalizados. Máis de 60.000 euros invertidos en terreos que non eran nosos, por a súa, digamos, mala xestión, olvido, non tiña tempo. Sigo. O dos reparos á empresa de limpieza, de verdade, non o entendo. Unha empresa que lle caduca o contrato en diciembre, hasta o mes de junio seguimos pagando facturas desa empresa, cando o lóxico é facer como se está facendo hoxe aquí. Antes de que acaben os contratos, licitalos. Isto é falta de previsión. Digo eu, o contrato acabou, sí. E o contrato, seguuse contratando esa empresa, tamén por outro montante de euros importante. O
da empresa de cartografía non o entendo. Non o entendo, de verdad. Tanto o reparo como que fixeron vostedes, non o entendo. Non entendo, porque se nós, os veciños, despois do bochorno que tuvemos co plan general, máis de 300.000 euros gastados nun plan general que se foi ao traste, polo que fora, non vou discutir polo que foi, que se contrate unha empresa de... Non, xa sei que lle fai gracia. Se contrata unha empresa de cartografía que ten 5 meses para elaborar un proxecto, tarda ano e pico, e aí queda. O culpable de todo isto, o que está dicindo. O problema é que levamos un ano e medio de retraso na elaboración do plan general, porque mentre non está a cartografía non se pode traballar. Vostede recordou 40.000 veces. As obras ejecutadas, Louvre, por que de repente entran as facturas da obra da fase 2 de Louvre todas xusto antes das eleccións? Revise os decretos e revise os reparos. Antes do mes de maio entran as 4 facturas que hai. Antes do mes de maio, porque entran xusto antes das eleccións, de obras executadas sin ter disponibilidade de terreos, que, por certo, lle recordo que cando nós accedemos a esas subvencións, nos di ben claro que temos que ter os terreos para poder ejecutalas. O mesmo pasou con Sampaio. E logo, non sabían vostedes que había que facer sí ou sí o saneamento en Sampaio, que estaba a puntiño de salir a obra da Diputación? Pois nada, executamos a obra sin ter os terreos. Unha falta de previsión. E, bueno, só quero incidir nunha cousa máis. A secretaria advirte que cometemos fraude de lei a contratación do personal auxiliar. Eu advirte, fraude de lei. Eu, discúlpeme, pero o noso grupo non vai ser partícipe desto. Ben, unha vez máis vostede aproveita a ocasión para falar do que máis lle convén e, bueno, pois efectivamente, pois mentras non se teñan unhos tempos establecidos para poder falar neste tempo, neste pleno vostede poderá falar, despois en algún momento vostede terá que decidir do que fala e do que non. E por eso mete neste momento unha cuestión da conta do ano pasado e se disculpa dicindo que non aprobou a conta ou que nin siquiera se estivo o ano pasado porque non estaba de acordo e en donde, por certo, en plena pre-campaña, a Fiscalía que fixera unha investigación. Perfecto, a Fiscalía fixo a investigación e temos xustificantes de que se lle enviou toda a documentación. Polo tanto, probablemente a vostede lle figuren, non lle darían traslado do peche do expediente. Eu eso non será unha cuestión que poida poñer en dúbida. Nós temos o xustificante de ter o expediente pechado, porque si tamén temos o xustificante de ter enviado toda a documentación e, lóxicamente, a Fiscalía non observou nada para que, como vostede pretendía, para que se imputase pois que se facían á empresa que a día de hoxe está facendo o mantemento, efectivamente, sin contrato. Unha cuestión que nunca se obviou. E eu lle dixen, efectivamente, os decretos están a súa disposición, igual que están todos os meses, vostede sume. Eu non lle teño por que dar máis información da que vostede xa ten. E, polo tanto, como vostede ten acceso, porque aquí se ten acceso a toda esa documentación, pode vostede coller e sumala. E non ten nada que ver o ter remanente suficiente con non ter contratado con non ter unha empresa de mantemento. Levamos 2 anos realmente intentando ter un prego para poder licitar o mantemento eléctrico. Se contratou, se enviou un documento, incluso previamente se intentou con Diputación, se enviou un prego que non era válido. Despois se contratou externamente e se volveu a enviar un prego que non se adaptaba ás características de Bergondo, nin os técnicos de Bergondo estaban de acordo con ese prego. Polo tanto, xa a la terceira esperemos que vaya vencida e si faremos un prego. Lóxicamente, a nós tampouco nos interesa estar nesta situación de precario. O tema dos campos de fútbol falei no eu, pero, bueno, supoño que vostede o que pretendería era non invertir e non facer nada polos nenos mentras non tuveramos esa situación regularizada. Penalidades á empresa non cobrou o que tiña que cobrar o que figuraba no contrato.
é o que se ten que facer. Vostedes xa sabemos que é moito máis listo ás veces e se lle ocurren ideas maravillosas, pero case sempre ilegais. Axilizar ese problema que levaba enquistado durante moito tempo non foi capaz de quitalo adiante. Polo tanto, por certo, esta obra non está subvencionada, nunca estuvo subvencionada. Pero, bueno, vostede dicir que hai unha subvención que está pendente. Non, esta obra se facía con recursos propios. Fixemos un cambio de proxecto despois de que vostede marchase precisamente do goberno. Se fixo un cambio de proxecto, un cambio de trazado en consonancia coa Diputación porque necesitábamos os seus permisos. Unha vez obtidas todas esas autorizacións, a empresa que era a que tiña a obra axudicada continuou a facer a obra e rematala xa dunha vez, porque efectivamente nós tamén queríamos ter esa obra rematada. E, polo tanto, se vostede non quere aprobar a conta, eu entendo perfectamente e incluso tamén que vote en contra. Vale, se me permite o turno de réplica, que me consta. Que te consta a réplica. E despois volver a vostede. Pois veña, señor conselleiro. Pois mire, voulle contestar dúas cousas. Mire, primeiro, eu aquí non veño a facer demagoxia nem botar a culpa a nadie, só lle digo a verdade. En campaña electoral, sí é certo porque coincidiu nos tempos. Teño o informe de cierre do expediente coa Coruña 18 de 2016. 18 de enero de 2016, vale? Este é o documento de cierre de expediente. Nese documento de cierre di que vostede non mandou unha documentación, pero mire, vámoslo facer de outra maneira. Eu, o próximo pleno, voulle demostrar que vostede non diu toda a información, vale? Porque aquí de mentireiro ou de ilegal vai quedar outro, non eu, Por outro lado, Lubre, mire, unha obra de o goberno socialista moitas cosas aos veciños, e cando cheguei ali salín escocido das promesas que había ali co plan xeral. Escocido. Claro que tuven que deixar. Vostede promete a Dios e siniestro, se cae o plan e depois pretende que un bobo que veo con boa fe de traballar lle vai a limpar todo o que fixo mal. Mire, fixen o que puiden, e por eso marchei, porque aquí non hai Dios a traballar, se está vendo a diario. Déase unha volta polo concello, hombre, non reparta tanta empanada. Tecnorred, mire, só lle vou dicir dúas cousas. Vostede aquí a diario nos está dicindo que temos que ir pola legalidade. Temos remanente? Sí. Podemos contratar o servicio de mantenimento de outra maneira para o alumbrado? Sí, porque outros concellos tamén o teñen. Que a vostede non lle gusto que hai é outra historia, pero os demás concellos o teñen. Entonces, en 2 anos, non me diga vostede que a excusa é que se jubilou un empleado e por jubilarse, sí, mire, señora alcaldesa, hai que de mentira non vou quedar, home. Porque xa de ilegal menos, mire. A ver, vamos a ir aos reparos. Porque non vai a ser que estemos aquí contando contos. E así aclaramos o asunto. Facturas. Que é o que di a alcaldesa no reparo, por exemplo, do mes de maio de 6.800 euros. A xubilización dun traballador municipal cuyas funcións eran de electricista implicou externalizar este servicio. Sin contrato durante 2 anos. Moi ben. Mentre non se regularice esta situación, iniciando o proceso de contratación, unha vez máis, se teña prego de prescripcións técnicas. Mire, en 2 anos non fai falta ser moi listo. É ilegal tampouco, porque os demais concellos os teñen. Perdone, estou contestando a todos os puntos, se me permite, porque eu xa sei que non lle guste que falo, pero teño que facelo, porque tamén, mire... Como dixo que solamente iban a ser 2 cuestións... Non, poden ser as que sexan, porque estamos en democracia. Os do campos de fútbol, mire, non me sea máis mentirosa. Vostede a min me dixo que non apoyáramos a moción do PP e do BNG porque vostede iba a reparar os campos de fútbol, que así fixo a súa maneira, vale? Non me diga vostede que eu non quero nada para os nenos. Non mo diga porque non ten dereito. Que non quere nada por nedos é vostede. Para cartos, que lle di que o ten mal feito. Pois sí, o fixo mal. Vostede nin atendo ao concello, porque está como uns zorros, nin fai as cosas da xestión municipal máis básicas. E por último, o da cartografía. Mire, todos os grupos que insistimos nesta mesa, mes a mes, todos, que se espabilara a cartografía, que non cumplía. Tardou 1 ano e medio en contestar a cartografía. De verdade vostede cree que nun ano
de queixas dos concelleiros, se merecen os veciños ter un retraso de un ano na elaboración do plan general? Porque lle recordo que vostede mesma di que é moi necesario a cartografía para iniciar o plan general, e iniciamos un ano e medio tarde. Por tanto, a culpa volve ser de quen lle di as cousas. Xa sei que non lle gusta que ellas digan. Vostede prefería que levantáramos todos a man e todos amén, pero por desgracia non é así. A conta xeral é un reflexo da súa xestión. Da súa xestión. Non no plan que vostede fai co procedimento para elaborar os orzamentos, que nunca ten en conta a nadie. Vostede di, hai que facer isto, levantamos a man. Porque sempre é o mismo dilema. Non ten en conta nada os orzamentos que a conta. Mira, a conta é o reflexo da súa xestión. E a súa xestión di que ten un ano de reparo no campo de fútbol, máis de 60.000 euros, que puido haber atallado desde 2011, puido haber atallado perfectamente, que foi cando se empezou con esta xestión. Non é que non queramos nada poner, nos queremos que faga ben o traballo, que por eso está aí sentado. Reparos a unha empresa que se chama Tecnored, 2014, 60.000, 2015, 60.000 euros. Bueno, perfecto. Reparos en obras. Mire, a esa obra é, por certo, 2007, o de Louvre. 2007 se empezou esa obra. E depois de estar toda enquistada, quere que eu vaya ali, xa que era de Louvre, os vecinos non son tontos, e vostede prometeron, e ao final non se puido facer. E ao final non está ainda conectado todo o trazado. Reparos en San Paio. E logo non sabían que había que montar o bombeo en San Paio, que había que montar o saneamento en San Paio. Non sei, supoño, era unha cousa que estábamos reclamando todos, sobre todo un grupo en especial, que non era o noso. E o reparo da empresa de limpieza, home, que caduca un contrato, e que 6 meses despois o licite, pois bueno, é unha falta, non é unha falta, é un verdadeiro estilo de trabajo de unha alcaldesa en los tiempos de hoy en día. Ben, si fixo demagoxia e lle repito que temos a información de que se lle enviou toda a documentación á Fiscalía. Louvre segunda fase, tráiame vostede a alguén a quen eu lle prometera ou lle tivese prometido calquer cuestión. E vostede, señor concelleiro, xa estou eu no meu turno, xa tuvo vostede o turno de réplica. A obra se empezou, por certo, no 2009. E en todo caso, fíxese vostede o tivo que deixar porque se encontrou, bueno, pois nos optamos cando vostede rematou por ir ao mellor por un camiño máis lento, que era de modificación do contrato, pero conseguimos rematar a obra, algo que vostede efectivamente non se lle ocurrira durante ningún tempo, ou bueno, se lle ocurriu non o plantexou. Insiste vostede en mezclar o mantemento eléctrico e a empresa que está ahora mesmo a facer ese mantemento co remanente. Mire, que dá igual o remanente que haxa, señor concelleiro. O servicio se pode contratar independentemente do remanente, porque ademais o que non se debe contar é co remanente precisamente para unha cuestión no orzamento. Pero bueno, como unha vez máis vostede confunde os términos completamente, iso sí, sigue insistindo en que quedou empanada. Bueno, como se aquí se dieran tanta empanada durante todo o ano. Pero bueno, xa sei, para vostedes son a que dá empanada. Por suerte, para a maior parte dos veciños non o consideran así e consideran que vostede si é un trapalleiro e un mentiroso. E nos campos de fútbol, mire, eu nunca lle dixen a vostede como tiña que votar nunha moción. Vostede saberá co seu grupo o que tiña que votar e o que non tiña que votar. E xa lle dixen que o retraso na cartografía efectivamente houbo e estuvemos en riba da empresa e cando por fin se presentou se aplicou o procedimento correspondente que foi as penalidades. O tema da limpeza, efectivamente, se aquí houbera máis persoal e contáramos con máis medios dos que tivemos, pois lóxicamente poderíamos ser todos máis áxiles. Por desgracia, somos todo o áxiles que podemos ser, tanto políticos como empregados públicos. Xa digo, vostede xa sei que tería optado seguramente pola vía do medio. E os orzamentos, mire, os orzamentos ao final contamos con quen quere realmente participar e en algún caso ainda estou esperando que vostede faga algunha aportación. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ben, eu voume centrar na conta xeral, que é o que vimos aquí a debater. Por suposto que a conta reflexa o estado económico do Concello e que isto non é un documento político como di vostede, pero non se preocupe que aínda que o PP non apoie isto, 5 más 2 son 7 e hai outro partido colaborador que seguramente aprobe a conta. En primeiro lugar, decir que nós nos vamos a abster porque hai máis de 50 informes de intervención de secretaría por contratos de servicios, fiscalización de facturas e un largo, etcétera, onde tamén se encontra a empresa Tecnored, como decía o meu compañeiro.
Aparte disso, decir que desde o Partido Popular tamén mantemos que se debería realizar unha auditoría. E xa que falaron tamén do tema enerxético, pois decir que publicouse fai relativamente pouco na prensa que a Axencia Enerxética Provincial da Coruña podía asesorar o Ayuntamento de Bergondo en materia de aforro, pero que hai partidos ou persoas que chegaron a pensar que eso quería decir que se iba a realizar unha auditoría, ou polo menos eso é o que pensamento que se move polo povo. E aclarar que o remanente que existe, penso que é vergonzoso que exista esa cantidade de diñeiro neste ayuntamento e que non se fagan melloras nos camiños, que estean cheos de baches, que, por exemplo, a playa de Regueiro este entre unha das 25 peores que existen dentro de España, é un largo etcétera que creo que non están mellorando. Por tanto, o noso voto vai a ser a abstención. Ben, pois entendo perfectamente a abstención do Partido Popular, porque non estará de acordo, pois obviamente cos reparos, porque ademais, bueno, pois sería e de feito era o voto que se viña trasladando habitualmente nos últimos exercicios por parte do Partido Popular, precisamente por non estar a favor do que reflexa políticamente, pero non entrar a debatir si estaba ben feita ou non. En canto ao tema da auditoría e a colaboración coa FAEPAC, se firmou un convenio e ese convenio, bueno, pois é bastante aberto, pero sí se ve hai a posibilidade de facer. Ao mellor non, a auditoría non é un termo moi concreto e que conleva que precisamente con eses meados públicos como de instalacións municipais se pode haber moitos aforros, xa que a empresa suministradora pois pode estar, e de feito xa se comprocios, pois unhas facturacións que non son reais. Igualmente tamén contamos con poder precisamente acudir aos servicios especializados pois para facer este prego que eu recoñezo, porque ademais xa foi do primeiro que digo, que é unha cuestión que nos preocupa e que deberíamos de ter xa arranxada tamén a día de hoxe. E estou de acordo tamén con vostede, incluso tamén na utilización do remanente. Sabe vostede tamén que non foi o Partido Socialista, foi o Partido Popular en Madrid o que condicionou no seu día o uso dos remanentes e o que tamén liberou tamén as condicións tamén para poder utilizalo. Moitos deles precisamente son para arranxos de camiños e por eso precisamente é unha das prioridades que estamos establecendo e traeremos próximamente tamén un novo plan de asfaltado de camiños. Ten a palabra o concelleiro de Anova. Ben. Señora concelleira do PP, menos mal que se ia ceñir vostede a conta xeral. Pensei que nos ia deleitar con media hora de outras cousas, como fixo o portavoz que a precedeu no uso da palabra. A cuestión é a seguinte: nos non somos a día de hoxe responsables da xestión política que está detrás deste documento contable, pero lóxicamente tampouco vamos ser un obstáculo para que ese documento contable sexa fiscalizado nos órganos que teñen ese cometido. E para a súa información, imos absternos. Ben, votos a favor da aprobación da conta xeral. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada a conta xeral. Ben, o punto número 5 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a realización dun estudio de coste e viabilidades da posta en marcha de liñas regulares de transporte nas diferentes parroquias e no polígono de Bergondo. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Moción do Partido Popular de Bergondo para a realización dun estudo do coste e viabilidade da posta en marcha de liñas regulares de transporte nas diferentes parroquias e no polígono de Bergondo, para incluir dentro dos presupostos para o exercicio do 2017. O Grupo Municipal do Partido Popular o amparo do disposto nos artigos 91.4 e 97 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais presta ante o Pleno da Corporación esta moción.
Bergondo é un municipio moi disperso e cunha poboación envellecida, por tanto, unha preocupación constante entre a nosa cidadanía e a dificultade que atopan para realizar as actividades diarias da vida cotiá, tales como acudir ao centro de saúde, á farmacia ou mesmo facer a compra. Dende o Partido Popular incidimos na búsqueda dunha solución para atender ás necesidades das persoas con dificultades de mobilidade. En certas ocasións, estas persoas teñense que desplazar a outros concellos para poder, como pode ser Sada ou Betanzos, porque a combinación horaria de transporte é mellor en relación coa inexistente en Bergondo. Por tanto, solicitamos a realización dun estudo da viabilidade e custo da posta en marcha dun transporte en todas as parroquias con líneas regulares, así como no polígono de Bergondo. Incluir isto entre os presupostos para o ano 2017 e estudar a posibilidade de beneficiarnos do programa TES máis Bus, un proxecto conxunto da Consellería e a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria co obxectivo da promoción do transporte público colectivo en zonas de carácter rural. A actuación TES máis Bus consiste na utilización mixta dos servizos de transporte escolar público de tal xeito que calquera cidadán das zonas onde se implanta poderá utilizar para os seus desplazamentos as rutas destes servizos. Bueno, nós o que pedimos aquí, pois penso que é un pouco o que se viña pedindo pois en a maioría dos programas electorales, ou polo menos así nós o tiñamos no programa das anteriores eleccións municipais. Penso que o coste non é alto, simplemente facer un estudo das posibles paradas que se poden ter en conta, non ten por que ser incluso todos os días, poden ser uns días á semana, e pedir pois, un presuposto a determinadas empresas pois, para saber o coste que tería levar a cabo este servicio. En canto ao programa de TES máis Bus, propoñémolo como unha alternativa en caso de que isto non se poida realizar. Sabemos tamén que os autobuses escolares en Bergondo pois, teñen bastantes nenos, que hai rutas nas que non sería posible facer isto, pero igual hai outras que teñen menos rapaces e que sí que se podía realizar. Isto xa se fai en ayuntamentos como Laracha, en Abegondo, e non está supoñendo ningún problema porque ademais o coste para os usuarios é moi baixo. Pero sempre que se faga un estudo para analizar o caso de Bergondo porque cada concello pois, é diferente. Ben, comentábamos o outro día, de feito, pois, ben un pouco tamén acorde a proposta que se levou no pleno pasado. Nos insistíamos na cuestión competencial. Os concellos non temos competencias en temas, os concellos do noso tamaño, vamos a precisar, non temos competencias en temas de transporte polo cal a cuestión de líneas regulares xa sería algo que non se podería acometer en Bergondo. Incluso falábamos outro día que o simple estudio dun custo dun estudio de viabilidade supón uns custes e uns custes con un informe que terían en contra, co cual nos veríamos con un reparo para o ano que ven. E algún dirá, bueno, pois un reparo máis a vostede que lle importa. Bueno, pois os que podo evitar, efectivamente, os evitamos. Pero tamén é certo que na comisión informativa comentábamos que isto non tiña por que supoñer un custe, sino que podía ser, efectivamente, como que vostede decía, que era solicitar pois unhos orzamentos a empresas para saber de que estábamos falando. É dicir, bueno, pois ter unha idea a nivel municipal do que podería supoñer, sin meternos na elaboración dun estudio de viabilidade de transporte, que eso, lóxicamente, é o que xa lle habería que encargar a unha empresa pois especializada en temas de mobilidade, etc. Polo tanto, podemos pedir esos orzamentos, incluso, xa repito unha vez máis, encarrilalo máis a mellor por unha cuestión tamén dos servicios sociais, tamén como se fai noutros concellos, tamén foi unha cuestión que xurdiu o outro día, e eu insisto moitísimo en que o que temos é que aproveitar agora o remate das concesións, o que falábamos no pleno anterior, para procurar unha mellora das actuais líneas, tamén na entrada no noso como no polígono, realmente aproveitar o momento. E do programa do TES Bus, efectivamente é unha solución que además moi axeitada porque é unha optimización dos recursos xa existentes. A cuestión é que, como vostede decía, en Bergondo os buses, aínda que non na práctica, si na teoría, veñen cheos, prácticamente todos, e ademais teñen outra dificultade, e é que chegan moi xustos de tempo precisamente no inicio das clases a primeira hora.
Claro, se un ten outras paradas obligaría a facer un estudio diferente, e a cuestión de que aquí se teña que entrar antes, sabe vostede que son afectados a máis concellos, porque os mismos buses fan líneas tamén noutros colexios, non? O vexo complicado en Bergondo. Creo que é unha solución que además moi axeitada para moitos concellos máis rurais incluso que Bergondo, que se aproveitaron disto. Polo tanto, sempre que non sea unha cuestión que implique unha disponibilidade monetaria, bueno, pois entendemos que o espírito da moción pois é ver esa opción. Bueno, por suposto que se pode facer unha mellora dos recursos que existentes que hai ahora mesmo para que esos autobuses pasen polas parroquias e ven polo polígono de Bergondo, pois moitísimo mellor. O feito de pedir presupostos pois non supón ningún tipo de coste. Que hai que estudar a partir de aí, pois que se que coincida pois coas analíticas nun centro médico, porque os problemas cos que se encontran, eu penso que son centro médico, población envellecida que non pode ir á farmacia, compra, todo o que ten que ver coas actividades básicas da vida diaria. Entón, polo menos pedir, e a partir de aí, pois vemos que se pode facer. Ben, nesa línea, pois nós estamos de acordo. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Non entendo como vamos a pedir presupuestos de algo, totalmente de acordo ca moción, non tengo nada que alegar, pero non entendo como vamos a pedir presupuestos de algo sin saber para qué. Temos que saber cantas paradas, hai que facer un estudio previo para pedir esos presupuestos. Teremos que decir á empresa, non, mira, para levar aos seres maiores ao centro de salud, non, habrá que ver cantas parroquias hai, cantas paradas temos que ter, canta población hai, habrá que facer un estudio previo de población flotante que poda usar este servicio, digo eu. É que pedir presupuestos, así, o pide calquera, pero ser dilixente e pedir un estudio, valorar, meter nos presupuestos, nos orzamentos de 2017 para valorar esta actuación e poder, que depois vai decir que non quero nada cos vellos, e poder darlle aos nosos maiores maior mobilidade. No, que antes dixo que eu non quería nada pos nenos, non vai ser que diga que por decir isto que tampouco quero nada contra os vellos, non, lo digo ben claro. Entonces, eu o que non entendo é que chamamos as empresas, mira, quero presupuesto, mira, teremos que facer as cousas ben. Estou de acordo ca moción da portavoz do Partido Popular, pero, home, estamos nun concello. Isto non é Pepito los Palotes. Tenemos que facer unha análisis de población flotante, cales son os servicios que se van a precisar, canta a población que vamos ter, porque que mandamos autobuses para fora que se dar voltas o día dos análisis. Eu creo que é importante ter estudios pormenorizados para que isto salga ben. De todas formas, a moción é da portavoz do Partido Popular, non vamos a apoiala, salga como salga. Ahora, penso que é ridículo pedir presupuestos sin saber para qué. Bueno, eu creo que a concelleira do partido... Bueno, ten a palabra, porque efectivamente... Bueno, obviamente vostede ten razón, pero no noso caso, noso que solicitamos no primeiro punto, a parte da realización do estudo da viabilidade e custo da posta en marcha para o ano 2017. Nos decimos eso, que se faga ese estudo de viabilidade. Nos presentamos a moción co xeito deso. Despois o Ayuntamiento, no momento en que se aproba aquí, pois decide como leva a cabo. Eso xa non é cousa nós non estamos gobernando, pero a nosa intención é esa. Bueno, eu repito que as líneas regulares non se poden establecer no noso concello por unha cuestión competencial e que en donde se estableceron noutros concellos foron recurridas polas empresas e acabaron nos contenciosos correspondentes. Por lo tanto, repito, nós non temos competencia para este realmente podemos tamén acometer e que formamos parte dunha área metropolitana en donde se está a analizar agora mesmo esta situación. E, lóxicamente, haberá que ter en conta as circunstancias de Bergondo, haberá que ter en conta a población a que podes ir dirixida, haberá que ter en conta os horarios aos que realmente interesa, o que vostede dicía nos centros médicos, pero non podemos contratar a unha empresa que faga un estudio de viabilidade especializado neste tema, porque, lle repito, non é unha cuestión competencial municipal. E, por tanto, aínda que nos digan que despois se pode establecer un servicio de líneas regulares, non o podemos levar a cabo. É unha cuestión, é dicir, que non podemos tampouco e despois facer o que se pode. Como lle chama vostede a pedir presupuestos para levar os maiores? Non é un servicio de línea regular. Entonces, lle está dando razón á portavoz do Partido Popular. A portavoz do Partido Popular non quere precisamente un servicio regular de que vai á sala. Quere ter un servicio regular
dentro do Concello para axudar aos maiores ou a quen precise ir a certos sitios, non? Vamos a ver, cando un pretende un servicio de línea regular, o que establece son unhas paradas cunhos horarios determinados e eses horarios normalmente incluso teñen unha frecuencia determinada. Se aquí o que imos establecer é pois segundo a necesidade, pois o regular porque non é o que non podemos é pensen de que cada 2 horas van a ter un servicio de línea regular, que esa é a cuestión. O que poden ter é un servicio de transporte mellor para determinado das características que ten o noso Ben, unha cousa, nos aquí cando falamos de líneas regulares en ningún momento estamos marcando nin días, nin horas, nin nada, simplemente falamos de líneas regulares, pois que o luns ás 9 teñan un autobús que poidan ir facer analítica e o mércores, pois a determinada hora, pois teñan outro. Algo que sea factible para o Ayuntamento de Bergondo e para as necesidades dos veciños. Por outra parte, cando vostede fala de levar aos maiores ao médico, por exemplo, era unha cuestión que se leu outro día na comisión. É perfecto, pero hai servizos dende servizos sociales como o servizo de acompañamento que en caso de persoas que xa teñen unha necesidade específica pois xa teñen isto, por tanto sería no sentido da que é como se está levando en moitos como poden ser servizo regular de transporte ou auditoría enerxética. O que queremos é adxudicar unhas palabras para definir o fondo da cuestión, que é o que nos interesa, non? Que nos interesa neste tema? Pois algo que en algún modo no pasado ou no presente plantexamos a nivel programas electorais, a nivel lembra agora foi nunha negociación do Rolarán, que xa o plantexábamos, de modo todos vemos que podería ser útil. Que sexa unha liña de transporte regular, pois o mellor tampouco podemos chamarlle auditoría enerxética a un obxectivo totalmente a favor desta iniciativa. Reparos de intervención poden estudar, pedindo presupostos, sí, porque non, claro, ou mirando outras alternativas, vendo como fan outros concellos, analizando outras circunstancias similares á nosa, naturalmente. Non nos podemos comparar con cidades, nin con... Teremos que ver municipios da nosa entidade, non? E despois, polo demais, pois eu non sei se a fórmula é un bus que vaya, ou un microbús que vaya de BlaBlaCar ou destas historias, non? Non o sei. Haberá que miralo, non? E buscar a solución que máis nos convenza a todos. E deso se trata. O noso voto é favorable. Bueno, a min dame igual como lle chamen, se lle chaman líneas regulares, a min o que me importa é que se leve a cabo. Que cal é a forma para levalo? Pois, mire, non sei, pero nos vamos a aceptar a que sea mellor para a cidadanía, danos igual cal sea, sempre que sea beneficioso para eles. Ben, por tanto, votos a favor da moción. Enténdese aprobada por unanimidade. O punto número 6 é a moción tamén do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha ordenanza municipal de subvencións. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. El Grupo Municipal del Partido Popular de Bergondo, al amparo de lo establecido en el artículo 97.3 del Reglamento de Organizaciones, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales de 1986, eleva al Pleno de la Corporación la siguiente moción. La Ley 38/2003 del 17 de noviembre General de Subvenciones establece que podrán concederse de forma directa las siguientes subvenciones. Las previstas nominativamente en los presupuestos generales del Estado, de las comunidades autónomas o de las entidades locales, en los términos recogidos en los convenios y en la normativa reguladora de estas subvenciones. Aquellas cuyo otorgamiento o cuantía venga impuesto a la Administración por una norma de rango legal que seguirán el procedimiento de concesión que les resulte de aplicación de acuerdo con su propia normativa. Con carácter excepcional, aquellas otras subvenciones en que se acrediten razones de interés público, social, económico, humanitario u otras debidamente justificadas que dificulten su convocatoria pública. El artículo 65 del Reglamento de Subvenciones
define a las subvenciones nominales como aquellas cuyo objeto, dotación presupuestaria y beneficiario aparecen determinados expresamente en el estado de gastos de presupuesto, considerando que son subvenciones nominativas aquellas en las que el objeto, dotación presupuestaria y beneficiario aparecen designados expresamente en el estado de gastos de presupuesto. Por tanto, la Administración Local de Bergondo destina recursos a personas individuales o asociaciones sin ánimo de lucro desde subvenciones nominativas que son concedidas sin seguir ningún tipo de requisito, teniendo en cuenta las quejas de diferentes asociaciones y de la ciudadanía en general que considera que las subvenciones nominativas de este ayuntamiento no se dan en condiciones de igualdad para todas las entidades. Desde el Partido Popular consideramos que tiene que haber una ordenanza que tenga por objeto la regulación del orden jurídico general de las subvenciones otorgadas, donde se explique a la ciudadanía los siguientes puntos: el concepto y ámbito de aplicación, los beneficiarios, requisitos y obligaciones, los tipos de subvenciones y procedimiento de concesión de las subvenciones, la gestión y justificación de estas. Con este reglamento conseguiríamos que se marcaran unos requisitos básicos para acceder a las subvenciones y que, por tanto, estas subvenciones nominativas pudieran concederse en función de estos criterios. Solicitamos la creación de una ordenanza con el objetivo de regular todas las subvenciones, la creación de una asamblea popular con todas las asociaciones del ayuntamiento para darles voz y que sean estas quienes colaboren en la elaboración de la ordenanza. Bueno, nosotros con esto simplemente lo que queremos es que se marquen unos determinados requisitos en cuanto a subvenciones que estén en la misma situación de igualdad. Sabemos que una subvención nominativa es legal en el momento que aparece en los presupuestos ayuntamientos que tienen una ordenanza y simplemente significa reglar esas subvenciones. No hay nada más. Ben, eu lles comentaba o outro día de que sí que debe existir efectivamente esa ordenanza, pero que non estamos de acordo con determinadas cuestións que se comentan na propia moción. É dicir, é mentira que se concedan sin ningún tipo de requisito. E, lóxicamente, co regulamento se conseguiría que se marcaran uns requisitos básicos para acceder ás subvenciones en función dos requisitos en situación de igualdad. E se fala das subvencións nominativas e das queixas das subvencións nominativas. Ellos lín o outro día todas as entidades que figuran nos orzamentos aprobados, todas as entidades que son obxeto dunha posible subvención nominativa, xa que o que figura nos convenios son as entidades e despois se fan uns convenios particulares con cada unha delas, en donde se establecen as obrigas de cada unha delas e, lóxicamente, despois a xustificación que se debe facer por parte de cada entidade. Polo tanto, si é certo que se debe facer que se debe especificar nela que son concepto e ámbito de aplicación, os beneficiarios, requisitos e obrigas, os tipos de subvención e o procedimento de concesión, xestión e xustificación. Xa o estamos facendo e xa se conta a día de hoxe na tramitación das subvencións. Mira, a convocatoria pública de subvencións neste caso era a do ano pasado, xa contaba nas bases. Finalidade e obxecto. Os gastos se especificaban os gastos subvencionables e os non subvencionables. Os requisitos que deberían cumplir os beneficiarios, tal como figura aí. As obrigas dos beneficiarios. A documentación requerida. Lugar de presentación, obviamente. A concesión, os procedementos de concesión. Os criterios de evaluación perfectamente registrados e tamén os coeficientes de financiamento. A publicidade, a consideracións, a xustificación, prazos de xustificación, formas de xustificación e, ademais, especificado incluso o que é xustificable e o que non en canto ás facturas e o control fiscal e pagamento despois das subvencións. Por lo tanto, é mentira que se estean dando sin ningún tipo de requisito a nivel local, porque, entre outras cousas, non teríamos un informe bastante gordo de intervención con respecto a eso, e, mire, efectivamente, acabamos de ver a conta e non hai ningún informe en contra do expediente de otorgamento de subvencións. Eu lle comentaba outro día ao seu compañeiro que nos estábamos dispostos a aprobar o texto da moción, porque entendemos que é unha obriga ter esa ordenanza, pero que sí que se debería especificar todas as subvencións nominativas, e creo que probablemente, e ao mellor aí nos toca a todos entonar o mea culpa, e o falamos outro día, en que hai un descoñecemento do tipo de entidades que son as beneficiarias das subvencións nominativas. Creo que moitas veces se fala máis do que se escoita e do que se oe por aí, sin realmente entrar no fondo desas entidades. De feito, a maior parte das entidades que son obxecto de subvención nominativa son entidades
de fora do Concello de Bergondo, pero que traballan lles obriga para o pendiente subvención. De feito, comentaba tamén outro día que este ano se fixo unha reunión coas asociacións e invitou a todas as directivas das asociacións para explicar unha vez máis as subvencións municipais, a convocatoria de subvencións municipais, para que non caberan dudas, que sempre as hai, como é lóxico, e as dúbidas, que se manifestaron eran, moitas veces porque un quere poder xustificar algo que non é subvencionable, porque legalmente non se pode subvencionar. Entonces, o tipo de xustificante que moitas veces se aporta non é legalmente admitido. Entón, dúbidas, pero que además en calquer momento se lles explican. E tamén recalquei que se pediran con tempo tanto a solicitude como despois a xustificación para que en caso de que houbera algunha cuestión que estuvera mal cuberta ou algunha cuestión que despois estuvera mal entregada no seu día, pois que cabera todavía a posibilidade de plazo rematado. Vale. Nos sabemos que a Lei 38/2003, que é a Lei de Subvencións, pois claro que di coa subvención nominativa no momento en que aparece fixada nos presupostos é totalmente legal. Saber requisitos, pero as asociacións que se acercan a nós e nos transmiten requisitos que sí que podemos observar. O Louvre, o equipo de fútbol Louvre, ten 3.000 euros de subvención, mentras que hai entidades como APEN, que me parece que é unha entidade moi boa, apoio aos enfermos de apoio aos enfermos mentais e que sí que ten usuarios de Bergondo, está cobrando 30.000 euros. Non consideramos en ningún momento que eso sea malo, pero sí que existe unha diferencia económica moi alta entre as asociacións que figuran en Bergondo e as asociacións que están fora, recibindo unha diferencia económica alta entre as que están fora e as que están dentro. Por exemplo, a APA das Mariñas cobra 30.000 euros, o CIPEI Cruz do Sar 9.000, o CRA 2.000, Cruz Roja 3.000, a NIDA 2.000, APEN 30.000, a Espadisol 3.000, a Espace 2.500, as Mariñas 300, o Louvre Club de Fútbol 3.000, o Sporting 3.000, Arquitectos Sin Fronteras 2.000, a SEF 4.500, o Arzobispado, cando estamos nun ayuntamento laico, 5.000 euros, Dismacor 1.000 euros, TP Galicia 1.000 euros. Simplemente requisitos aparecen marcados nun regulamento, igual que aparecen nos ayuntamentos de Zaragoza, de Ourense, de Oviedo, de Vitoria, de Madrid, de Burgos, de Sevilla, de Fuengirola, de Pamplona, de Toleda, dun gran etcétera de ayuntamentos que xa teñen este tipo de ordenanza. Por tanto, simplemente que as persoas de Bergondo, cando accedan á web e vayan a ver as ordenanzas que hai, podan acceder tamén a esta e contemplar todas as subvencións que existen, que requisitos teñen que ter, etcétera. Ben, esa información é pública porque ademais é obrigatorio tamén xa que figure, polo tanto, o mellor o que haberá é que darlle máis publicidade, vaya a redundancia. Creo que o mellor o que mellor nos entenden é o que fai cada unha das a que pida unha copia do convenio nós estamos financiando unha brigada, a brigada de limpeza viaria. Por certo, cunha subvención totalmente escasa, xa, porque se mantén o mismo convenio durante anos, en donde eles teñen contratados pois a 4 persoas e a unha persoa tamén é un convenio que nos veñen demandando por activa e por pasiva que se incremente, porque non dá a día de hoxe para pagar os salarios que lles están pagando a eses empregados que teñen, e polo tanto teremos de feito que ver que opcións vamos a plantexar para os orzamentos do ano que ven. Polo tanto, eu podo entender que ao mellor as entidades o que queiran todas, e o dicía outro día, era máis. Lógicamente, pois a todo o mundo lle gustaría pois acudir a unha subvención maior e ter unha cantidade maior. E iso, xa digo, o podo entender. Incluso que estemos falando de que un pense que ao mellor a Cruz Vermella pois que non se lle teña que dar a cantidade que se lle dá e se lle de menos. Ben, insisto, todas xustifican os gastos e todo o que se lles obriga neses convenios, e aparece tamén a cantidade nos orzamentos anteriores e deste ano,
é precisamente porque no seu día exprexou para que se contemplaran nestes presupostos tamén polo amaño para unha posible axuda para o tellado da Iglesia de Rois. Nos, lóxicamente, non lle pagamos á Iglesia nada, e menos, ademais, nun os presupostos que fai a proposta o Partido Socialista, en este caso, ademais, aprobados tamén polo grupo de ANOMA, pero si entendemos que si exista esa posibilidade de poder axudar ao patrimonio municipal, porque tamén é patrimonio municipal, esta é a fórmula. E todavía non se chegou a materializar. Tamén yo digo, o ano pasado o convenio pois non era axeitado, precisamente por eso, porque se querían poñer unhas cláusulas que dende o Concello non se vían as axeitadas, digamos, así polo estilo. Polo tanto, quitando determinadas frases aí, se vostede, lóxicamente, a moción a presenta o Partido Popular e se manteñen co texto que presentan, pois nos votaremos en contra e realmente faremos igualmente a ordenanza porque sabemos que é obligatoria e que ademais é certo, xa tiña que estar feita, pero mire, ás veces os tempos son os que son e os plazos tamén, e como non estamos incumprindo nada porque senón estaría informado negativamente, pois por eso a día de hoxe non está feita. Bueno, como vostede acaba de decir, pois a ordenanza é obligatoria e incluso xa debería de estar feita. No caso de APEN, a Asociación por Enfermos Mentales, coñezo perfectamente cal é o traballo que fai. Nos o único que pedimos, e volvo a repetir, é que eses baremos se establezan en forma de ordenanza. Se vostedes están dispostos a facela, pois para nós é correcto. En canto á moción, nos presentámosla así, porque así como nos piden que a presentemos, porque sí que hai queixas de diferentes asociacións que igual a vostede non lle chegaron, porque non todas as asociacións teñen que ir a falar con vostede, tamén se poden dirixir á oposición, pero que esas que se dirixiron a nós sí que mostran as súas queixas. Por tanto, esta é a nosa moción. Perfectamente. É así. Perfectamente. Tamén solamente indicar unha cuestión. As asociacións que moitas veces se teñen que a mellor se dirixiron a vostedes, e eu de feito o digo tamén por comentarios que xurdiron na rede, e eran referidos moitas veces a que porque a unha entidade pois se lle daba unha subvención X cando xustificaba pois ao mellor simplemente un pouco máis, e outra que xustificaba moitísimo máis non se lle daba. Se especifica claramente nas bases o que se ten que xustificar, igual que nos pasa a nós ca Diputación e coa Xunta. Polo tanto, con tal de que xustifiquemos o que se nos obriga, porque para eso se ten en conta todos os requisitos previos anteriores cando se fai a concesión provisional. Polo tanto, moitas veces creo que é un malentendido e un mal coñecemento das bases por parte de xente que probablemente nin siquiera ten nada que ver con ningunha entidade, probablemente. En todo caso, lóxicamente, as queixas se manifestan pois a diferentes O Partido Popular, se quitan certo párrafo que según vostede non é certo, vota en contra ou a favor, cando sabe que esta ordenanza é necesaria, cando sabe que non a todo o mundo podemos contentar, non a todo o mundo vamos a ser totalmente cercanos e transparentes. Eu tamén coincido co que di a vocera do Partido Popular, a nós tamén nos fixeron queixas. E fagolle unha pregunta máis. Se todas as asociacións culturais que hai en Bergondo xustificaran 2.500 euros, a todas daríase 2.500 euros? Ben, a cuestión non é o que xustifiquen, porque iso vai despois. Hai unha adxudicación previa. E nesa adxudicación previa, os criterios que se teñen en conta son moitos. A programación presentada a desenvolver durante o exercicio, o grado de implicación da entidade na parroquia ou concello, o plan económico, a complementaridade no concello no desenvolvemento das actividades non programadas e despois incluso tamén o coeficiente de financiamento. Isto que dá unha cuantía provisional, co cal se lles notifica e a partir de aí se lles di en función dese coeficiente de financiamento o que teñen que xustificar. Por lo tanto, me reitero, o que teñen que estar concedido. Non nos inventamos nada, son bases ás que nos tamén acudimos tamén cando son de Diputación ou da Xunta, é dicir, pois nos conceden X cantidad e temos que xustificar pois a que sexa. Por lo tanto, xustificar máis do que se nos solicita, bueno, pois ala ti, pero efectivamente incluso hai moitas entidades que diferencian e que presentan como demais debe ser pois determinadas accións ao Concello, determinadas accións ou propostas á Diputación, bueno, e na Xunta cando se quitaban as subvencións a entidades culturais.
Polo tanto, en cambio, había outras entidades que só presentaban subvención ao Concello de Bergondo. Ben, as entidades que presentaban as diferentes administracións simplemente xustificaban o que lle tiñan que xustificar a cada unha delas. Polo tanto, non ten nada que ver a xustificación posterior. A xustificación o que indica é que se un xustifica o que o Concello lle di que ten que xustificar, vai a obter a contía provisionalmente axudicada no seu día. E se non xustifica a cantidade que se lle di que ten que xustificar, esa concesión definitiva pode verse minorada con respecto á contía provisional, a contía inicial. A ordenanza é certo que é necesaria e eu o que digo é porque non entenda vostede o noso voto. A ver, eu non podo votar unha moción a favor na que se diga que son concedidas sen seguir ningún tipo de requisito a nivel local. Repito, é mentira cando acabo de ler os requisitos que se piden. Entonces, é unha cuestión formal. Sabemos que é obligatorio ter a ordenanza e tamén sabemos que non vai a contar moito máis do que xa conta a día de hoxe a propia convocatoria. Sí, pero solo para terminar. Pero esos requisitos os marca vostede, ou marca o goberno local, en base a unha apreciación que ten o goberno local para conceder as subvencións. Non hai unha ordenanza que regula eses baremos. O que lle pregunto é, vostede revisan os baremos todos os anos desas asociacións? Ou mellor unha asociación, un montón, é que non, cumplindo vostede, lle digan esa asociación sigue facendo máis actividade, claro, deberán de modificarse, sí, que é a queixa que nos trasladan ás asociacións de veciños. A ver, a queixa que nos trasladan é que eles ven que hai asociacións que se moven un ano sí, un ano non, e piden 2.500 e danlle 2.500, e outras asociacións que se matan, como a de Lubre, Ouces ou por aí, a facer un montón de actividade, e sempre parece que ten sempre o mesmo remanente. Entón, eu só lle digo, olvidémonos do que di o texto da moción ou vayamos ao fondo, como vostede nos di. Eu realmente sí teño que valorar o texto da moción. E mire, o ano pasado tamén, por ser concretos, xa nadie recibiu 2.500 euros. Eu podo entender que todo o mundo queira recibir máis, e ata aí estou de acordo, pero a partida é a que se fixe nos orzamentos. Personalmente me gustaría que fora superior, pero como hai ao final que facer restriccións dun lado e do outro, pois ao final é o que toca. Hai un total a repartir. Ese total a repartir ven sendo o mesmo durante os últimos anos nos diferentes presupostos. Polo tanto, as cantidades anon sendo moi parellas. E é certo, nos últimos anos, en tíos de novo que pediron, eso que fai é que incluso disminúan moitas actividades. Pero mire, é que 2.500 euros o ano pasado xa non nos recibiu nadie, porque xa non chegan... Eu puxen un valor, eu non lle digo... Vale, eu puxen un valor ao azar. É que xa non chegan ese tope. E é certo que a comisión de baremación ten en conta o que se presenta cada ano. É dicir, unha entidade un ano pode decidir que só fai unha actividade e o ano seguinte fai 3 actividades. E, lóxicamente, eso se puntúa e se barema de xeito diferente. Que pasa? Que ao mellor no cómputo global pois é moi pouca a diferencia, porque ademais estamos falando dunha partida que leva sin modificarse nos últimos anos, cando as entidades municipais foron aumentando en número. Ten a palabra o voceiro de Anova. Falábamos outro día na comisión informativa, e, por certo, sería desexable que houbera un pouquiño máis de concordancia entre o que se fala nas comisións informativas e o que despois acabamos dicindo nos plenos. Probablemente porque non coinciden as persoas que asisten non é obligatorio, evidentemente, pero perdón, estou falando eu, se me permite. Sería desexable, porque ás veces en esas comisións se aclaran determinados puntos, como é a cuestión do arcebispado de Santiago, que eu estou de acordo con vostede, que se estiveramos falando de un tema, de feito comentábamoslo na comisión, se nós estiveramos financiando o arcebispado de Santiago con fondos públicos do Concello de Bergondo, pois naturalmente non contaría para nada nin co noso apoio nin co noso beneplácito. Se explicamos as cousas como son, que o que se trata é de protexer o noso patrimonio con independencia da confesionalidade, non laicidade da administración, se explicamos eso ben, se explicamos a que se dedican a todas as asociacións que reciben unha subvención nominativa e non permanecen no descoñecemento para o común da cidadanía de Bergondo, nunha palabra, se
contra as dúbidas e contra as suspicacias de todo tipo que podemos atopar fora de aquí, deste pleno, e que a todos os grupos nos transmiten e nos contan, contra todas esas suspicacias o que temos que facer é dar máis transparencia, explicar mellor as cousas. Polo tanto, indo aos acordos, creación dunha ordenanza municipal de subvencións, totalmente de acordo, necesaria, creémola, debémola crear, creo que xa. Despois, creación, non se mencionou, creación de unha asamblea popular con todas as asociaciones del ayuntamiento para darles voz e que puedan colaborar con la elaboración de dicha ordenanza. Bueno, xa está contemplada unha asamblea a súa creación no Regulamento de Participación Veciñal de Bergondo. Non recibe este nome tan este é un chascarrillo, non me tome a mal, isto da Asamblea Popular, a min outro día sonoume a Partido. Tanto, estamos de acordo con un... Non penso que simplemente saber utilizar o lenguaxe, saca o lenguaxe que marca os discursos, como ben dicía Foucault. Vexo tamén que non somos os únicos que tivemos queixas, que hai outros partidos que reciben queixas. Vostede tamén di que ten que valorar o texto da moción para poder votalo. E pareceme correcto, pero na anterior moción non o valorou tanto, porque nos falábamos dun estudo, vostede dixo que ese estudo xa non se ia facer, que se pasaría directamente a pedir uns presupostos. Aínda así, nós o que queremos é que esta moción se aprobe, co voto a favor de todos os partidos. Por tanto, se vostede considera que hai cousas nesta moción que non son correctas, aínda que nós seguimos pensando que é así, pero como que nos importa é que se faga esa ordenanza, pois entón poderemos proceder a eliminalos, e se lle parece no próximo plano traemos esta mesma moción con eses puntos eliminados para que se volte a facer a votación. Bueno, eu que foi o que existía a comisión informativa, que si se quitaba simplemente, entendo que estas son tamén cuestións que se teñen que falar en grupo, non? E demais, e que o mellor non é incluso ahora o pleno o lugar para decidir no momento, que ningún tipo de requisito a nivel local. Podo incluso pasar por tendo en conta as diferentes quejas das asociaciones, porque entendo que ademais é unha cuestión que lle trasladan a vostede e que non é tampouco algo que vostede estea tamén dicindo. E na última parte, acceder ás subvencións en función dos requisitos e en situación de igualdade, é dicir, quitar e en situación de igualdade, porque en situación de igualdade la hai ahora, é dicir, sería o final da última unos requisitos e en situación de igualdade. Sería eso, e arriba que son concedidas sin seguir ningún tipo de requisito a nivel local. Eso, xa digo, si entendo que vostede poño o exemplo coa anterior moción, pero para nós isto non é para nada, non o podemos comparar. Nos dá moitísimo traballo precisamente establecer esa convocatoria, baremar toda a documentación que presentan, logo pasar precisamente por toda a xustificación tamén que fai cada unha delas, e é unha cuestión na que se leva traballando moitos anos, incluso ás veces se teñen cambiado as bases para melloralas, vendo tamén bases de Diputación, vendo bases tamén de outros concellos, e, bueno, polo menos hai unhas bases. En algún momento non existían nin bases. Bueno, nós, como sabemos que realmente isto é obligatorio e non que facer, o que queremos é que se faga o antes posible. Por tanto, importanos as asociacións, que vostede considere que iso é correcto ou non é correcto. Nós obviamente seguimos pensando o mesmo, seguimos pensando que existen queixas de asociacións, pero se coa eliminación diso vais a aprobar e se vai facer esa ordenanza, nós podemos asumir iso. A ordenanza se vai a facer de igual modo. Eu empecé dicindo que efectivamente era unha obriga municipal e que a tiñamos que facer. Polo tanto, a ordenanza se vai a facer. Se vostede quere que se aprobe a moción, bueno, pois esas son as nosas condicións, digamos, pola nosa parte, lóxicamente. Os votos do PSOE non son tampouco vinculantes para que se aprobe un novo texto. E despois, unha cousiña, en canto á Asamblea Popular da que falaba o portavoz da Nova, sí que no Reglamento de Participación Ciudadana se contempla iso, pero está funcionando?
bueno, acaba de ser aprobado case, o que obliga tamén ese regulamento é a creación tamén de determinados consellos veciñais, que tamén é outra figura que a que temos que ir traballando tamén pouco a pouco. Lóxicamente, xa digo, nos obliga, eu tamén o decía outro día, xa terían a día de hoxe voz as entidades a través do regulamento de participación. Entendo tamén que moitas veces o que se vai a propoñer serán cuestións que non poida ser aceptadas, pois porque non cumplen exactamente coa legalidade, porque non teñen por que ter ese coñecemento estrito, pero lóxicamente pois hai que se daría voz nesa convocatoria. Eu penso que a veces faise un pouco que interesa, porque se temos unha cámara aquí grabando que me parece correcto, que por lo menos eu como portavoz apoio e quero que se faga, pero da mesma forma xa se podería haber creado pois esa asamblea que sí que recibe outro nome, pero que sería o mesmo do que estamos falando nos aquí. Hai cousas que son máis sinxelas, como poñer unha cámara, e outras cousas que reunir un par de asociacións tampouco creo que leve tanto tempo, non son tantas en Bergondo. Que levan máis tempo. Por lo tanto, se eliminan esas referencias? Sí. Ben, votos entonces a favor da moción modificada. Non se me permitiu tampouco comentar un tema, non? Vamos a ver. Nos, efectivamente, eu dixen que estábamos de acordo co primeiro acordo e en desacordo co segundo, porque xa era un tema que está contemplado no regulamento de participación. Sí, pero que non está funcionando. E a parte que... Sí, desculpe. O que se contempla no regulamento de participación, con esas comisións que xa se citaron. Creo que tampouco les costaría nada a vostedes redactar este punto de tal maneira que sea consciente o que sí se contempla no... Home, creo que acabamos de facer un cambio bastante grande para que esta moción se xa aprobada por maioría. Por tanto, eso pareceme un pouco ridículo. Igual que vostede falaba do Partido Comunista Chino, pois isto pareceme máis ou menos o mesmo. A parte que me parece ridículo que vostedes non apoien esta moción, porque nalgúnha ocasión eu penso que recordo que se falou xa desto, bueno, de que noutros momentos no seu partido, de asistencia pois, de unha ordenanza ou algo que regular. Entón, non entendo ese voto ahora mismo. Eu penso que ao final non se pode votar en contra dun partido político, senón que hai que votar polo que están traendo os partidos políticos aquí. E non o que traemos é favorable para todos os veciños, non é algo político. Sí, non quero que me acuse de no xeito que faremos con todas as mocións que así se presenten. En vista do cal, bueno, pois vostedes non queren cambiar este pequeno punto, pero con todo... É que a votación xa se fixo, vostede non dixo que cambiáramos ese punto. Volveremos a votar para que quede claramente... Pero con todo, imos a votar a favor, para que non nos voten cara cuestións que non son para votar en cara. Porque outra cuestión que nos trouxemos a este pleno foi o regulamento de uso de locais sociais no seu día. Non era exactamente este por precisar a... Ben, votos a favor da moción con esas modificacións? Ben. É unha cuestión de forma. Unha vez que se votou, unha vez que xa votamos, repetir a votación, Entendo que non tiñamos votado porque ainda solicitou a xa palabra. habíamos levantado a man máis do 90% da sala. Incluso antes de que eu o dixera, creo. Sí, pero vamos, cando despois... Incluso antes de que eu pedira os votos a favor, algo se no, estaba levantando a é unha man. percepción, nada máis. Bueno. Apróbase, polo tanto, por unanimidade a moción. Ben, o punto número 7 é dación de conta das resolucións da alcaldía. Se dá conta da 682 a 795. Punto número 7, asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que plantexar? Punto número 9, rogos e preguntas. Ben, por orde de rexistro de entrada, ten a palabra o voceiro de Anova. En canto aos rogos, primeiro, solicítase unha solución axeitada e duradeira para manter limpo o lugar que se indica na fotografía.
En concreto é Bergondiño, a carón da Marquesiña de Autobús, a zona de contedores do lado, estáse a converter nunha especie de vertedero de toda clase de materiais. A día de hoxe hai un pouco de todo. Tampouco é cuestión de que se converta nun punto limpo 2. Sí, bueno, segunda cuestión, sí, vai. No, nada, veremos a ver que solución se lle pode dar. É difícil porque además o que se nos ten comentado é que eses vertidos non nos fan precisamente os veciños da zona. Parece ser. Imagino que non. Segundo, planchas de ferro nos pasos de peóns en Guísamo. A cousa que xa nos teñen comentado, preguntamos se poderían embutir os tornillos que as suxeitan para evitar tropezos e cosas. Xa se ten feito, pero se volven a levantar porque debaixo non teñen tampouco cemento en donde amarrar realmente. E claro, os coches no momento en que pisan en riba da plancha, pois fan outra vez que o tornillo pois vaya salindo hacia arriba, co cal teremos que, bueno, adoptar algún outro tipo de sustituir a plancha por outro tipo de mellor. Sí, ou fixalo de outra maneira, ou ver de que modo pois podemos evitar eso. Terceiro, solicitar a Deputación que recoloque, ou entendo que debería ser a Deputación, que recoloque o sinal de advertencia de curva que apareceu ao limpar as escaleiras de Sampaio. Está ali tirado. Sí, está tirado. En canto ás preguntas, novidades en relación coa investigación en curso das actividades que se veñen realizando desde fai bastante anos no número 55 da Brea, en Guísamo, que responde a un suposto club. Ainda fai mañán un mes a desestimación das alegacións. Lembramos que en algún momento que se preguntou estaban todavía en plazo para presentar e as tiñan presentadas, están desestimadas e se decretou o cese definitivo. Teñen todavía a posibilidade de interpoñer un recurso de reposición e entonces, bueno, pois nestes días se fará a visita de comprobación realmente de se está feito o peche. Unha vez que se ten demostrado por parte de outras administracións, dos membros da Inspección de Traballo, membros de outros corpos de seguridade, que realmente si se estaba a prestar unha actividade hosteleira, bueno, pois o que presentaron foi unha posible legalización. Non é legalizable porque non se pode establecer ningún tipo de actividade nese espacio, e se desestiman e se decreta pois o peche. Segundo, un tema que comentábamos hai un par de meses, baixada a cala de Moruxo, cortada por desprendemento de árbores. Previsións en canto á recuperación deste... Pois cando foi dos temporales, pois a posibilidade, bueno, e no noso caso a petición para que acometera as obras. E bueno, pois non hai medios a día de hoxe para eso, igual que lle pasou pois en outros concellos con costas para acometer ese tipo de cuestións. Polo tanto, estamos pendentes de facer unha pequena memoria técnica que nestes días precisamente pois se espera que o técnico municipal pois nos recomende cal é a mellor situación, a mellor previsión e cal é a mellor solución realmente para isto, porque non é fácil garantir realmente unha baixada segura, non? Digamos, de feito, bueno, nos teño incluso comentado que algúns veciños están baixando igualmente, e entendemos que é demasiado peligroso e por eso se tiña pechado o acceso. Terceiro, Loureda, problemas, tamén tema recurrente. Problemas con augas fecais cando chove en abundancia. Previsión de actuacións para a corrección desa problemática. Bueno, pois agora mesmo pois os esforzos se están centrando na zona de Moruxo e Gandarío, que foi en donde se enviaron pois diferentes cartas para que se fagan as acometidas de inmediato, e contamos que a mellor a partir de setembro e demais podamos facer algún tipo de mellora. Aquí temos falado moitas veces que é unha cuestión do separativo tamén de pluviais, basicamente na urbanización, co resto do alcantarillado non supón problemas, e esa será a solución a ver que solución podemos adoptar por aí. Non se pode facer algún tipo de solución provisional?
que evite esas Esa riadas, que son as que realmente... Non habemos, porque de feito o bombeo, cando non hai esas riadas, como vostede di, dicir, cando non hai un aporte de pluviais, o bombeo funciona perfectamente. Claro, entonces separar as pluviais das fecais é fundamental no espacio que agora queda, porque no resto da parroquia de Guísamo xa se fixo por 2 veces e se fixo separativo tal. Que pasa? Que estas son actuacións no seu día donde non se, unha vez máis, o temos falado con respecto ao polígono, por exemplo, onde non se exixía o mellor pois un separativo, pois e bueno, pois agora nos veñen os problemas, non? Cuarta. A liña discontinua que se pintou, o sea, que existía na altura da Pedrosa. O novo pintado da vía suprimiu a posibilidade de coller para a Pedrosa. Según ve, a pregunta é, por parte de quen pintou a estrada, foi un erro? A ver, lóxicamente nós non somos os competentes na estrada da Xunta, non? Claro. E eu, cando me preguntaba tamén a voceira suplente tamén de veciños de Bergondo o outro día, e algún veciño... Sí, bueno, pero que é certo que me fixo a consulta xa incluso no propio día. Lle comentaba que lóxicamente son cuestións que se van impedindo, pois igual que no seu día pois pasou na Nacional Sexta, porque hai moitas veces pois alcances precisamente nun espacio en donde hai dificultade. Nos puxemos en contacto co mantemento e polo menos solicitar que o acceso á Coruña, dado que eso sí que víamos que bueno, que polo noso lado, e incluso falado tamén coa policía local, que non supuña ningún problema, porque non se iban a producir na Pedrosa, pois digamos, unhas caravanas longas para despois incorporarse, que eso non tiña por que supoñer ningún peligro. E, bueno, deixamos caer, claro, o acceso dende o Pedrido. Sabemos que é complicado para os veciños, pero, bueno, o sufrimos no seu día na Nacional Sexta, os veciños de Cortiñán, os veciños de Raxás, os veciños de Sanfizo, os veciños de Guísamo, en donde, claro, en donde temos que ir dar desplazamento, non? Entonces, non creo que fora un erro, sinceramente, porque cando se falou con eles para manifestar isto, pois non era ningún erro. Bueno, pouco, sí, probablemente cando se fai referencia a eso e non din nada, pois ponse que efectivamente foi de forma consciente. Non teño eu moi claro que outras liñas discontinuas que se deixaron sean máis seguras que esta, pero bueno, é un criterio persoal. Sí, eso tamén o poderíamos poñer en dúbida. Eso tamén é certo. Por último, a pregunta: cando se poñerán en funcionamento os saneamentos pendentes na parroquia de Cortiñán? Pois na zona de Curros xa está en funcionamento, dicir que ahora xa se están facendo incluso conexións. O da Fraga hai que facer unha pequena reparación nas bombas e non debería tampouco ir máis aló do verán, pero claro, ese sí que é un bombeo que leva moitos anos sin funcionar, foi obxecto dun contencioso e ahora pois hai que acometer unha pequena obra para poñelo a funcionar. Entendemos que despois do verán que podería entrar en funcionamento. Ben, ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ben, o primeiro que traemos o trouxemos o mes pasado, encontrase en Loureda, en Guísamo. Sabe que Viacua dixo un tubo de auga da traída á vista na cuneta e, ademais, debido á estación de bombeo que hai un pouco máis arriba, ou non haber a separación de plugais e de fecais, cando chove, pois, paisan moito rita. Sí, o intentamos facer de xeito inmediato, pero efectivamente non se poido acometer. Solamente unha cuestión, decir, a separación de pluviais e fecais existe realmente, é dicir, solamente hai un punto concreto, como lle explicaba ahora o señor voceiro tamén da Nova, en donde non hai, no resto de Guísamo hai separativo. Exacto, nos referímonos a ese punto, e aparte que vostede non faga esa obra, bueno, o Ayuntamento en general pois ten unhas consecuencias, porque esa xente non pode beber a auga do grifo, porque é imposible, e para ducharse teñe que desperdiciar máis de 15 litros de auga. E aparte vostede coñece o caso, porque o sei, porque falei coas familias que viven ali, e recordará que fai un tempo pois un neno que vive nesa zona pois había
consumido, pois, digamos que algo pertencente a residuos que pasaban por ali, e nos comunicaron os veciños que vostede se puso en contacto con esa familia, que eso que nos comunicaron, que incluso os chamou e que se comprometeron a arreglar isto e non está. Non teño nin idea ahora mesmo, de verdad, bueno, do que... Eu falo da información que eles me traspasan. Creo que ás veces... Non, de verdad, en serio, xa digo, non podo decir que non, pero ahora mesmo non sei de que caso En este se me caso está a falo falar, de anos. De todas formas, que o fagan canto antes, porque o problema é bastante serio. Sí. Despois, en canto ás aceras que se encontran en San Isidro, en frente á capilla, están hundidas, e tamén que se continúe a acera hacia a capilla, pois existe unha persoa que ten discapacidade física e que utiliza unha silla de rodas que accede pois, de forma continua e que ten problemas, porque se a acera se encontra ovalada é imposible acceder por esa zona. Despois, que se arregle o bache que está antes do primeiro ponte da carretera que vai de Visoio a Peteiro e tamén os que están antes do segundo ponte. E traemos a foto, porque aínda cabeza que besan todos os veciños que por aquí chega a caber a perna dunha persoa e que isto pode provocar un problema moi serio. Está comunicado a Fenosa que é a empresa responsable de facer o Sí, pero cantos meses fai? Eu penso que o trouxemos en 3 ocasións. Habrá que tomar algunha medida. No pleno anterior, sí. Vale, que se leva a cabo unha revisión de todas as pistas deportivas para repoñer o material que está en mal estado. Un exemplo pois, destos son as pistas de Guísamo, incluso de Ouces, onde as porterías e os canastas actualmente non están en bo estado, pero que se faga a revisión a nivel xeral en todo. Licitado ahora unha primeira actuación xa con redes e con aros tamén en determinadas tamén pistas. Eso xa está solicitado. Xa se fixo unha primeira revisión no seu día. Despois que se faga a limpeza da carretera que vai dende o Caño ata Pedralba. E a limpeza do campo de Mesoiro, que tamén trae unha foto onde a xente ni sequera se pode sentar no banco. Sí, porque mire como se está encontra. todavía pendente de limpeza. Vale. Que se poñan os puntos de luz no outeiro nos números 27, 28, 29 e 30 que xa veu innumerables ocasións ao pleno e que aínda hoxe en día non se levou a cabo e que non existe ningún punto de luz nesa zona. Que se retire o árbol caído que hai no ponte de Loureda, así como que se limpe a zona. E despois, en canto ás preguntas, como está o tema do Club Eclise situado en Guísamo? Que xa, Sí, xa nos damos por respondidos. E na actualidade a empresa Toisal ten licencia para realizar a actividade? Ten iniciado un expediente longo, xa digo longo porque requeriu de moitas autorizacións. De feito, a primeira dúbida que no seu día se había por parte municipal era que poidese ter autorización de Augas de Galicia, e a ten. Entonces, unha vez que xa tamén pasou pola declaración de impacto ambiental e demais, ten feita unha petición de licencia de obras que está pendente todavía de executar, e unha comunicación previa, porque a día de hoxe non está xuseita a licencia, pero sí a comunicación previa, e ten feita tamén esa comunicación. Vale, polo que eu entendo, esta empresa estivo a funcionar moitísimo tempo no ayuntamiento e creo, corrixir. Polo tanto, vostede tamén sabe que esta empresa actualmente, aínda que non ten licencia, está funcionando. E o que vostede propón? Que non deixe de funcionar, porque están permitindo un vertedeiro ilegal dentro do propio terreno e que a nave se encontre nesta situación. Bueno, pois terán que acometer as obras, lóxicamente, que teñen, Por suposto, que teñen solicitadas. Sí, pero cando eu me dirixín ao técnico, falei con el, sí que ben certo que eles presentaron un proxecto, pero este proxecto é para a zona interior da nave, polo que el nos dixo. E esta empresa está tendo actividade no exterior da nave, que aparte pode comprobar calquera de vostedes se acerca ali. Están contaminando porque serán residuos e líquidos que non son aptos. A actividade da empresa, bueno, polo menos o que figura nesa comunicación previa, é de transporte, porque de feito sí que hai 2 anos houbera un incidente en donde varios veciños chamaran aquí porque houbera unha acumulación de residuos. E aquel ano, precisamente, foi en donde empezaron a buscar a
as autorizacións e a legalización, lóxicamente, do espacio. Eles se dedican a transferencia, simplemente a transporte de residuos, xa digo, eso o que indican na súa licencia, non? na súa comunicación de licencia. Non entro a valorar se realmente é o que ao final fan ou non fan. Home, eu aseguroche, ás fotos me remito que isto é un vertedeiro ilegal dentro dunha nave. Vostede sabe, acaba de recoñecelo, que o Ayuntamento de Bergondo está facendo algo legal no momento en que consente que esta empresa este funcionando sin ter consentida a licencia. Bueno, por outra parte, as obras que están no camiño do Casal a Silvoso, na Lagoa. Hai unha memoria feita xa de 55.000 euros, de feito, e se meteu nunha subvención que saiu publicada recentemente, o 27 de xuño, sobre mellora de infraestructuras nos concellos, pero que todavía non está notificada. Por eso é que están paradas actualmente, claro, sí. Vale. En canto ao rogo anterior, que se me pasou unha cousa, sí. Nos o día 18 de xulio solicitamos a licencia de actividade, a comunicación previa de actividade, o proxecto de empresa, etc. Entendo que sí, que dentro do reglamento teñen 3 meses para poder contestar a este tipo de solicitude, pero tamén é ben certo que o mellor non quixeron contestar porque estamos en pleno. Non é esa cuestión. Realmente non se lle diu a información porque faltaba tamén unha persoa que a que levaba ese expediente e estaba da súa man. Por lo tanto, normalmente sabe vostede que non se cumplen os prazos, de que eso non xenere tampouco unha ocupación maior xa aos traballadores municipais. Sí. Bueno, que non se cumpren os prazos, eso sabémolo porque no pleno pasado tivemos o mesmo problema con isto. Son, pois, supoño que coñecerá as inundacións que houve no seu momento no local de Casilda, que tivo costes económicos para esa empresa, e despois tamén pois que hai vertidos relacionados con isto que causan malos olores e que hai veciños xusto que están nesa zona que son os que están mostrando as queixas. Ben, o mismo que lle decía antes, era importantísimo e de feito se foi solucionando, e este ano foi o primeiro en varios anos en donde volveu a haber algunha cuestión referente a ese tema. O alcantarillado de feito non ten problema, porque cando non hai aporte de pluviais o alcantarillado funciona perfectamente. Por lo tanto, seguimos con esa revisión de aporte de pluviais e insistindo ademais en que é obrigatorio non verter as pluviais aos rexistros dos alcantarillados. Ben, o seguinte pregunta é acerca dunha noticia que saliu na prensa o 20 de xuño deste ano, onde se publica que o Goberno Municipal xa encargou unha modificación das normas subsidiarias e queríamos preguntar que para cando terá lugar esa modificación. Pois estamos, como tamén comentei, estamos á espera de que se nos remita a proposta, que todavía non está. No momento en que se nos remita, pois se porá en coñecemento, lóxicamente, dos grupos políticos. Bueno, penso que xa se tiña que haber posto en coñecemento que se iba a facer ese encargo, non enterarnos pola prensa. A que empresa se vai encargar isto? Non, xa se encargou, de feito, como facía referencia a algún outro grupo no seu día, figuraba nos decretos a adxudicación a actual UTE que está facendo o plan xeral. Bueno, a UTE non, a unha parte da UTE, por entender que ademais é unha modificación que debe ir xa incluída coa proposta realmente despois de Pexón e demais e xa en cada... Vale, pero entón, se na reunión do plan xeral que se fixo, pois nada, fai uns días, falábase de que se iba a presentar o borrador dese plan en outoño, que sentido ten que agora se faga unha modificación das normas subsidiarias que vai ter un coste económico? Pois mire, cando se vai presentar anteriormente o borrador, entendo. Básicamente porque se presentará o borrador, efectivamente, se se pode, se a normativa o permite, porque aínda teñen varias dúbidas en función das recentes entrevistas que tiveron coa Consellería de Urbanismo. E porque aínda que se presente o borrador non vai estar o plan xeral aprobado pois nin este ano, nin o ano que ven, nin dentro de 2 anos, como lóxicamente tamén se dixo na propia Asamblea. E hai cuestións polas que non se deben esperar tanto tempo, e hai dúbidas que se están tendo a nivel xurídico e a nivel técnico, porque as nosas normas son moi obsoletas, son normas do ano 92, son normas en donde no seu día houbo moitas modificacións legais, e iso require precisamente, poder adaptar e poder incluso acometer algunha actuación que ao mellor pode ter cabida e a día de hoxe non ter que esperar a que se aprobe o Pexón.
todo caso, bueno, Vale. xa digo, para unha explicación técnica máis detallada se convocará aos grupos para trasladar estas Nos propostas. entraremos en valoración pois nese momento, Sí, cando se nos- convoquen e claro, cando, cando se supoño que coñeza. estaremos en pleno. Se non lle importa, gustaríame preguntarlle, bueno, dous cousiñas máis que non están aquí. Polo tema do vertedeiro que está no polígono de Bergondo, Sí. Non temos ningún vertedeiro no polígono de Bergondo, en todo caso xa dixen no seu día e que era unha actuación que estaba pendente de facer e na que está habilitado un crédito nunha parcela dotacional municipal. bueno, un vertedeiro na parcela, como queira chamalo, pero sí que hai. Non hai un vertedeiro. Pois que se non hai un faga, vertedeiro. dame igual como queira chamar, que se faga o antes posible. Despois, gustaríame pedirlle ao concejal de Medio Ambiente que cando nos traigamos rogos aquí, que pareceme moi ben que se acerque asunto ás familias, que fale con elas, que sepa cal é o problema e o que teñen que facer, pero que non lles diga se me o dixeran a mí, eu xa llo facería, porque os fondos son públicos, son de todos, e un concejal non ten dereito a decir o que se pode facer e o que non se pode facer. Entendo isto como un rogo, non? Non, entendo isto como unha política ditatorial Non é unha, caciquista. por ceñirnos, señora concelleira, non é unha pregunta. No. Está vostede facendo un rogo simplemente para que se traslade como rogo. Bueno, pois traslado como Moi rogo. ben, e en todo caso a vostede lle preguntan, a nós nos preguntan e nos trasladamos, e probablemente o que despois entenda tamén moita xente é distinto, e tamén, ao final, efectivamente, repartimos fondos públicos e isto tamén é política no fondo. Algún rogo pregunta máis? Se me permite, Sí. temos 4 rogos pequenos. Os rogos tomamos nota. Sí. Solo unha cuestión, temos 27 preguntas pendientes de contestación. Sí, sempre nos di, xa está contestada no pleno anterior. Mire, yo digo, en cuanto ás preguntas, 1, 2, 3, 4, 5, 27 están plantexadas en idéntico senso no mes de marzo, abril, pero non están contestadas. Si foron contestadas Sí, dicindo precisamente que, nese pleno. pero o que había dentro... E me remito, mire, as preguntas que vostede fixo que tiñan algunha diferencia con respecto ás plantexadas en plenos anteriores se responderon. As preguntas que eran idénticas ao mismo e en donde non era unha cuestión de que houbera novidades, porque lóxicamente cando hai novidades de pleno a pleno pode haber novidades. Había preguntas que estaban perfectamente contestadas no seu día e que non era unha cuestión que requerira novidade. De verdad, Que pode ter razón, pero Sí, mire, por eso que creo que a mellor foi trasladar unha pregunta perfecto, igual e pero realmente sí estaba contestada. vostede, por exemplo, na pregunta 25, cando ten pensado reparar o firme no coral da iglesia, dixo que está nelo, Vale, desde septiembre. vale. E yo preguntamos todos os meses para ver se hai novedades, entón entendemos No, que... si vostede pregunta, hai novidades con respecto a tal, lóxicamente a pregunta é distinta. A pregunta era a mesma. A contestación é a mixta, o próximo pleno, con todos este... Rógolle, de Bergondiño, entregaron por registro unha petición para que se coloquen as redes nas porterías do parque. A día de hoxe, un ano despois, están sin colocar. E demais o parque me gustaría que pasara a velo. Rógolle máxima celeridade coa obra do tellado da Escola de Lubre para non causar a implicación nos nenos antes de que empece o período escolar. Rógolle tamén a limpieza das fincas de titularidade municipal, estamos xa en pleno verán, e ademais a retirada de plumachos en espacio público, que quedan a abondo. Rógolle dilixencia cos vertidos continuados no Río Maior, e se pode ser, rógolle que se coordine co Ayuntamiento de Sada para ter unha máis forza. Non é competencia municipal, señor concelleiro, pero, bueno, en todo caso, a preocupación a temos tanto me consta no Concello de Sada e lóxicamente noso, pero quen é o responsable competencial neste caso é Augas de Galicia, porque é un verquido ao medio e polo que control de verquidos está pendiente do tema. Pero prégolle que se interese por ese vertido e que a administración competente sea dilixente para solucionar, dar cos infractores e que non se reproduzca. Son moitos anos co mesmo rollo. Rogollo tamén dilixencia inmediata, isto sí que é cousa nosa, para eliminar toda a contaminación do regueiro. Nos cerraron a playa este ano, daquelas aguas xabronosas que supostamente baixaban polo río Quintán de anos e anos, 5 anos continuados, e isto xa non é cuestión de Augas de Galicia. Augas de Galicia di que debido á contaminación continua e a non actuación por parte do Concello, lle transmite a dilixencia para solucionar, a ver se parece mellor así,
de solucionar ese tema de fecais continuados na Praia do Regueiro. Rógolle dilixencia. Estamos no verán, é unha pena ter unha playa pechada. Tamén prégolle que xa que estamos no verán, se rebachen todos os camiños de Bergondo. Non esperemos outra vez ao inverno, quedan moitos camiños sin rebachear. E hai un en Lubre, que hai un veciño esperando que o reciba desde fai máis de 6 meses. Incluso mandei varios correos á alcaldía interesándome por este tema, se quere reenvío, eu sei que eu mando con acuso de recibo, para que teña constancia e para que se dé a dilixencia. Cando andaron bacheando polo San Juan, deixaron moitos camiños sin bachear, moitos, e non costaba nada telos polo menos identificados. E rógolle, canto antes, retiren as gravas dos asfaltados deste ano. Non sei que fixeron este ano cos asfaltados, pero poñolle un exemplo, prégolle que pase por Dornas. Hai grava para facer un muro na mitad da carretera, deses asfaltados con gravilla que fixemos este ano. Non sei que pasou, pero nunca se viu tanta grava nas carreteras e a xente está queixándose porque é peligroso circular por eles. Ninguna pregunta máis e ningún rogo. Gracias. Algún rogo pregunta máis? Ben, levantamos a sesión. E unha vez levantada a sesión, se alguén do público quere facer algunha pregunta, non? Ben, pois entón levantamos doblemente a sesión. Moitas gracias. Sí, perdón, os membros da corporación